Nesta xoia de cidade que é capital de Galicia conviven na realidade varios Santiagos. O Santiago do turismo relixioso, dos peregrinos, o Santiago dos universitarios, modernamente cos seus institutos de investigación, e o Santiago administrativo, porque é a sede da Xunta de Galicia e do Parlamento da Comunidade. Só lle faltaría o mar para telo todo. Santiago de Compostela é unha xoia a todos os efectos. Unha xoia que hai que protexer. Como capital relixiosa é destino de peregrinos. Como centro universitario, sede de distintos institutos de investigación. Ademais, dende que en 1981 aprobouse o Estatuto de Autonomía, é a capital político-administrativa de Galicia. Santiago é unha referencia, históricamente é unha ciudad fundada, a capital histórica de Galicia foi Braga, eso nunca se nos debe olvidar, e Santiago é fundado en un momento en que Braga está ocupado polos árabes e, por tanto, unha parte da población cristiana cruza o Miño e construye unha cidade como é Santiago, que en moitas cuestións era unha reproducción inicialmente de Braga. Santiago de Compostela é cidade santa, o mesmo que Roma e Xerusalén. Estes son os tres grandes destinos de peregrinación que se uniron para promocionar internacionalmente a súa oferta patrimonial e relixiosa co proxecto en rede Cidades Santas. Posuir a Compostela, que é o documento acreditativo de ter realizado o camiño, une, dende a Idade Media, a crentes de todo o mundo. Por iso, Santiago é considerado un referente da construción europea. Nun ano santo, a cidade recibe a visita de máis de 5 millóns de visitantes. A catedral e a praza do Obradoiro espertan, sen dúbida, a admiración de todos. Anche per me comunque arrivare qui a Santiago a piedi è stato molto importante, soprattutto il momento in cui dopo il ponte si gira e si vede la cattedrale di Santiago. Vedendola di fronte, quando sono arrivato l'altro ieri, mi è scappata qualche lacrima e diciamo che mi sono un po' commosso, perché il pellegrino, cioè io mi sono sentito molto realizzato, perché ho capito che il mio cammino era concluso. Moi j'étais impressionné, avec mon âne c'est pas facile de voyager dans Santiago. Mais j'ai eu l'occasion de rentrer dans la cathédrale et c'est impressionnant, quoi. C'est vraiment une très belle cathédrale. Esta plaza es bellísima y no sé, es que a veces no puedo respirar para ver y es breathtaking, no sé cómo se dice, no sé, me encanta mucho, es como estoy en cielo. Pero Santiago é moito máis que destino relixioso. A devoción polo apóstolo únese ao interese artístico e cultural dunha cidade que é patrimonio da humanidade. Cando falamos de turismo relixioso pensando que a motivación principal das persoas que veñen a Santiago, non. A verdade é que a motivación principal é o turismo cultural. Protexer os tesouros arquitectónicos desta urbe é un dos obxectivos do Consorcio de Santiago. O Consorcio é un organismo moi particular. Preside o rei Juan Carlos e colaboran nel todas as administracións. Constituído polo Estado, a Comunidade Autónoma e máis o municipio de Santiago, ten a misión de servir de apoio e de xestión ao Real Padroado. Iso implica a rehabilitación do patrimonio histórico, a dinamización turística e cultural e a execución de grandes infraestructuras. O gran reto que ten unha cidade como esta é manter o que se denomina a súa natureza urbana, non? É dicir, o que sería terrible para a cidade e é unha ameaza real para as cidades históricas é que acaben convertíndose precisamente nun espacio estrictamente unha especie de parque temático histórico e que sirve para que veñan os turistas, que o vexan e que se desfaga a riqueza que realmente ten unha cidade, que siga sendo unha cidade e que realmente aquí viva xente, se desenvolva unha actividade cidadá ordinaria, se desenvolvan actividades económicas diversificadas, porque hai unha actividade comercial, unha actividade estudiantil, non?
A cidade de Santiago é coñecida e recoñecida polo seu casco antigo. Fermosas prazas rodean a catedral. A impresionante Praza do Obradoiro integra dun xeito espectacularmente armónico 4 estilos arquitectónicos. A cidade atesoura tal conxunto de xoias que foi declarada Patrimonio da Humanidade. Pero o turismo mira ao futuro e vai máis aló grazas a que Santiago está a investir en infraestructuras para organizar eventos e congresos. Frecuente é que a xente veña por todo. Pois o mellor por vir a un congreso. E de paso que o marido ven ao congreso, ven a muller porque quere ir de compras e porque quere disfrutar do patrimonio histórico. E o mellor ven a abuela porque quere ir, ou a avó porque lle quere dar un abrazo ao apóstol. Quer dizer, que ao final isto é un sumatorio no que resulta extraordinariamente difícil decir que parte corresponde a cada cousa. O esplendor e a historia do casco antigo conviven en armonía coa modernidade e a vanguarda de novas construcións, asinadas por recoñecidos arquitectos, como é o Centro de Arte Contemporánea, o Auditorio ou o Pazo de Congresos. As grandes cadeas e centros comerciais establecéronse aquí como resposta á demanda turística dunha cidade moderna que medra sen parar. Nun principio, a procedencia dos visitantes era en gran parte de España e Portugal, pero agora a tendencia é ir a un colectivo moito máis variado. Canto antes eran un 80% españois, 20% estranxeiro, nestes últimos 2 anos xa a relación é 60-40, gracias a moitas cousas, as promocións que se fan, as liñas de baixo coste, por suposto, a entrada de Ryanair e Air Berlin é fundamental para que veña o turismo estranxeiro. Não esquecer o grande potencial hoje de internacionalização que de facto apresenta Santiago, não é? Que, devido a um fenómeno cultural, não é? Se transformou numa referência europeia, não é? Numa referência de visibilidade europeia e que tem que ser potenciada, digamos, ao serviço do eixo. Unha vez na cidade, os visitantes, sexan peregrinos, congresistas ou turistas, necesitan aloxamento. O impacto económico da capitalidade turística reflíctese en hotéis de 4 e 5 estrelas que abraian os seus hóspedes. Pero o abano de posibilidades é moi amplo. Propios de Santiago son os establecementos enmarcados baixo a denominación Pousadas de Compostela. Trátase de hotéis con encanto ubicados no casco vello da cidade. Os grupos de italianos que veñen a Santiago coa motivación religiosa non veñen facendo camiño, sino que veñen en avión, alóxanse en hotéis de 4 ou 5 estrelas, fan misas diarias e non fan o camiño. E viceversa, hai moita xente que fai o Camiño de Santiago, que fai a peregrinación e non ten unha motivación religiosa. Outra motivación para aterrar en Santiago é a súa universidade, preferida cada vez máis polos estudantes de español que queren aproveitar os meses de verán para practicar o idioma. Os cambios políticos e culturais que se producen na era da globalización tamén afectan ao turismo. Cando o escritor brasileiro Paulo Coelho escribiu sobre o Camiño de Santiago, aumentou o número de visitantes procedentes do Brasil. A ampliación da Unión Europea repercute tamén nos mercados de turismo. Polonia para nós é un mercado boísimo dende que entrou na Unión Europea, están empezando a vir porque é un país moi católico, moi creyente. E notamos tamén un incremento grande non só de Polonia, sino de máis países do leste europeo, en Hungría, Eslovenia, Eslovaquia, Chequia. E tamén o turismo religioso para nós brasileiro é moi importante. Pero Santiago quere chegar aínda máis lonxe e por iso non deixa nunca de buscar novos mercados. China é o próximo obxectivo dunha das cidades máis fascinantes de Galicia. Como capital da comunidade autónoma, Santiago concentra o poder político. Dende a Administración, queren deixar claro que, aínda que a sede da Xunta e do Parlamento se atopen en Santiago, pertencen a toda Galicia. Esta condición de capital administrativa da comunidade achega á cidade, ademais de algúns edificios emblemáticos, unha vida política moi intensa. Santiago é unha ciudad que o peso que ten a nosa cidade desde o punto de vista político, desde o punto de vista da produción das ideas, desde o punto de vista
da contribución á consolidación do noso territorio, non garda ningunha relación co peso demográfico nin co peso económico de Santiago. Distinguiria o que é a dinâmica política do eixo, onde Santiago, em alguns momentos intermitentes, é muito importante, não é? Para dar alguma coerência política à ação do eixo. Galicia considérase autonomía histórica. A Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra son as 4 provincias dependentes dun órgano de goberno con personalidade xurídica, a Xunta. Ten capacidade para autogobernarse e tomar decisións en transporte, enerxía, urbanismo, investigación, cultura, ambiente e moitas máis competencias. Este é un dos puntos fortes da comunidade galega fronte ás cidades portuguesas que tamén forman parte da Eurorrexión Atlántica e que dependen a todos os efectos do Goberno Central de Lisboa. A Xunta de Galicia é o poder executivo que emana do Parlamento galego, que pola súa banda é o poder legislativo. Este edificio, que alberga o Parlamento, foi construído a principios do século XX coa finalidade de ser unha escola de veterinaria. Logo de pechar a escola, as dependencias pasaron a mans militares. Foi en 1889, xa rehabilitado e restaurado, cando se destinou ao Parlamento da Comunidade Autónoma. Na súa adaptación arquitectónica destaca a construción do hemiciclo, situado nun antigo patio. Santiago representa a unión entre tradición e modernidade. Históricamente foi centro demográfico, administrativo e comercial, consolidado grazas ás numerosas construcións promovidas pola Igrexa. A cidade santuario tamén foi lugar de residencia de nobres e do poder eclesiástico. Foi a Igrexa a patrocinadora da universidade que outorga á cidade a súa condición de berce da cultura. A tradición universitaria ten as súas raíces na vontade dun notario compostelán que hai máis de 500 anos creou unha escola de gramática para pobres. Hoxe, a universidade ten 2 campus, en Santiago e en Lugo, 70 titulacións, institutos de investigación, residencias universitarias e bibliotecas. A universidade acolle uns 40.000 estudantes, o que dá á cidade un ambiente característico. Yo soy de Coruña y en Santiago lo que pasa es que yo creo que cuando sales a la calle te das cuenta de que es una ciudad que vive de estudiantes, porque es toda gente joven, tú vas a un piso en la zona del centro y la mitad de los pisos del edificio están ocupados por estudiantes. La gente de Santiago lo que hace es que los pisos que tenían en el centro, que están ya viejos, se ha dedicado a alquilarlos y se ha ido a vivir hacia las zonas que han edificado fuera. Estamos a falar no campus de Compostela en torno aos 26.000 estudantes, ¿no? Polo tanto, é casi un tercio da poboación, unha parte moi importante do ano. Son uns turistas de longa duración e, ademais, que crean uns vínculos, ou que creamos, porque moitos viñemos como estudantes e nos arraigamos aquí, moi importante. Son moitos os estudantes, a maioría deles galegos, que elixen Santiago de Compostela para realizar a súa carreira. Os motivos desta elección parecen claros. Por proximidade, polo seu alto nivel académico e pola súa ampla oferta de estudos. Pois, en principio, porque era a universidade que me quedaba máis cerca da casa e despois porque é unha carreira de nova implantación aquí en Galicia. Las clases en la universidad me parece estupenda. Yo, en comparación con mi país, en cuanto a tecnología, está muy bien equipada, ¿no? Muy buenos equipos que te ayudan a prepararte bien, ¿no? Con lo que ahora realmente se está pidiendo actualmente. Esta universidade, ademais, é o destino de moitos estudantes de intercambio, sobre todo procedentes de Italia, Portugal, Reino Unido e Francia. Para mí Erasmus es una buena cosa para aprender una nueva lengua y cultura y también una historia. He elegido Galicia porque es una región muy parecida a mi región, que es Bretaña, y porque es una región celta como mi región también. Y es por eso que decidí venir aquí. Tamén en Asturias é un referente. Moitas xeracións de asturianos chegaron para estudar a Santiago de Compostela. Santiago é unha referencia a calquer lado do miño, non é unha referencia só para os galegos, é unha referencia
en calquera dos lados, tamén para Asturias, xeneracións enteiras de asturianos, incluindo o propio presidente de Asturias, foron estudiantes en Santiago de Compostela e aquí se formaron. As primeiras mulleres que se licenciaron nesta universidade tamén procedían de Asturias. Foron as xemelgas Elisa e Jimena Fernández de la Vega, curiosamente, tías da actual vicepresidenta do goberno español. Na actualidade, case o 70% dos titulados na Universidade de Santiago son mulleres. Creo que, os cambios son importantes e gracias a estos grandes pasos que dieron estas dúas primeiras mulleres, pois ahora a vida das estudantes na universidade está bastante normalizada. De feito, supoñen os 2/3 dos estudantes aquí no campus de Compostela. Isto non sempre foi así. En 1919, as Fernández de la Vega chegaron a ser médicas aos seus 23 anos, pero non o tiveron nada doado. Tiñan que ir escoltadas por os corredores porque as increpaban. Prohibíraselles ir a clase de anatomía porque para dúas mulleres non era xeitado ver un home espido. O fillo de Elisa foi precisamente o que transmitiu que ao principio, un dos profesores parece que non foi moi cortés na clase ao valorar a presencia de dúas mulleres, o que fixo que se volvesen para Vegadeo, pero a verdad que os docentes pois a veces tamén reflexionamos e cando non facemos as cousas ben tratamos de remedialo e mandou como embaixadores pois dous dos mellores estudantes daquela clase para dar algún xeito pois anticipar esas disculpas e pedirlle que se incorporasen outra vez cos demais compañeiros. Cando voltaron parece ser que se disculpou e que, despois a marcha foi normal. A pesar de todas as dificultades, as Fernández de la Vega foron as mellores da súa promoción e competiron entre elas. No arquivo da universidade consta que a nota máis baixa que sacaron foi un notable. Hoxe, o vicerreitorado de estudantes leva o seu nome como homenaxe a estas precursoras. Durante o día, ambiente vestudo, libros e clases. Pero polas noites, respírase o ambiente xuvenil, case festivo, que crean os miles de estudantes de Santiago. Que máis ten Santiago que vir a clase? Pois ten unhas zonas maravillosas para botar a tarde con os amigos, cafeterías, bares, despois unha marcha nocturna que é espectacular, de seguro que a mellor marcha universitaria que hai en Galicia con diferencia, e despois ten unha oferta de ocio e de cultura moi importante. Todos os días da semana tes teatro, cine, música, hai dúcias de cousas que facer. Y luego por las noches, que supongo que es lo que conoce todo el mundo, pues sí, se nota que hay ambiente lunes, martes, miércoles, jueves. Sales o jueves, o viernes e os sábados, e hai bastante xente sempre, sobre todo os jueves. A noite do xoves é festa universitaria. Para moitos estudantes é a súa última noite en Santiago antes de regresaren ás súas casas para pasar a fin de semana. A tradición é quedar na Rúa do Franco, rúa que vai dende o famoso edificio de Correos á Alameda. É a zona de bares, marisquerías e polverías onde a Tuna de Santiago anima as noites. Os xoves, aquí estamos tan ricamente, quedamos a iso das 10 ou así, tomamos unas cañitas, unas tapitas y pasas a tarde, a noche tranquilamente por aquí, por el barrio. La noche es muy animada, los jueves, los viernes, pero es muy diferente porque en Francia los días más animados son los sábados y aquí en los sábados no hay nadie y me sorprende mucho porque a Santiago hay más o menos 40.000 estudiantes y los estudiantes españoles se marchan por el fin de la semana y pues no hay nadie en los bares. Primeiro saes aquí na zona bella e bebense cuncas normalmente, que son moi baratas, e despois vaise para a zona nova, que é onde están as discotecas. Pero hai outro Santiago, ademais do relixioso turístico, do universitario e do administrativo. É o Santiago da investigación. A presenza da universidade non só repercute nas aulas,
Todo ese potencial é aproveitado polas empresas que teñen claro que o futuro pasa pola investigación e a innovación. Na Europa competitiva que se nos abre, coa reforma 25 e do novo programa 2007-2013, vai a prevalecer o financiamento da I+D, o financiamento da formación de capital humano de excelencia, e a Eurorrexión debe ser vanguarda en ese programa e debe tratar de captar recursos para ese desenvolvemento do coñecemento e da formación dos nosos universitarios. Nestes edificios fórxase gran parte do futuro de Galicia. Son centros dedicados en exclusiva á investigación en alimentación, acuicultura, cerámica e tecnoloxía. Estudiamos o que é un pouco as demandas da sociedade, do mercado, das empresas, e pensamos en facer algúns proxectos, e outros acércanse ás empresas, á propia universidade, as súas necesidades, e nós tratamos tamén de satisfacelas. Aquí os investigadores elaboran novos estudos e tecnoloxías que axudan a mellorar a productividade e os servizos das empresas. No Laboratorio de Sistemas desenvolven innovacións para 3 dimensións. Realizaron unha reconstrucción, unha réplica do casco antigo de Santiago de Compostela. El proyecto en sí, que no es solamente el desarrollo del interior de la catedral, sino que compuso hacer una virtualización de todo el casco histórico, el interior de la catedral, hacer una grabación en vídeo 3D de los jardines de Santiago, nos llevó un año. Pero esta tecnoloxía tamén está ao servizo das empresas, como, por exemplo, as construtoras. Nos tenemos unha forte relación con diversas empresas do ámbito galego. Pois, por exemplo, hemos participado en proxectos con CaixaNova, coa Fundación CaixaNova, e participamos no desenvolvemento do Museo Naturnova, que está en Vigo. Tamén traballamos con Fadesa, con a promotora urbanística Fadesa, e desenvolvemos as urbanizaciones virtualmente para axuda á venta. Moitos estudos están destinados ao desenvolvemento da sustentabilidade. Nestes laboratorios tamén se buscan solucións para poñer remedio a catástrofes como a producida polo naufraxio do petroleiro Prestige. En este proyecto lo que tratamos es utilizar estos hongos en la degradación de suelos procedentes de playas que estén contaminados con compuestos tipo hidrocarburos aromáticos, que son los que vienen con el fuel, ¿no? Entonces, inicialmente este proyecto nació con ese objetivo, tratar de investigar nuevas formas de degradar el fuel. Pero non é bastante. Os investigadores demandan máis recursos humanos porque hai moito traballo por diante. Queremos que venga a trabajar gente aquí para poder seguir un poco con el nivel que habíamos alcanzado estos últimos años y el ritmo que teníamos de producción, y pues un poco ir orientando nuestra investigación a algo más práctico. Se tivese mar, podería dicirse que Santiago ten todo. Dende aquí, en busca da costa, partiu a primeira locomotora galega con destino a Vilagarcía de Arousa. Este ramal foi o primeiro da rede ferroviaria actual, e isto ten unha sinxela explicación. Os santiagueses poderían chegar así á praia de Compostela. Así é como chaman popularmente a praia de Vilagarcía. Así é como, hai xa 125 anos, Santiago de Compostela chegou ao mar. Tradicionalmente, históricamente, nós estamos no eixe norte-sur, non? É dicir, a nosa vocación é mirar para Santiago. De feito, a nosa praia é a praia de Compostela. A nosa praia é a praia de Compostela. E nós, a Ría da Arousa, chamámoslle o mar de Compostela, non? Os nosos rapaces, sobre todo, van á Universidade de Santiago, e moitísimos dos nosos ilustres visitantes, incluso veraneantes, son santiagueses, non? Esa conexión Vilagarcía-Santiago, en todo caso, hai que potenciala, non? Porque o porto e o mar de Santiago é Vilagarcía. Diríase que Santiago, esa xoia que hai que preservar, ten todo ou case todo. Mesmo o tren de alta velocidade que chegará cedo. Despois duns anos de crise, especialmente na comarca ferrolana, o sol volta a saír por fin no noroeste de Galicia. A fortaleza da industria téxtil e da moda, os portos exteriores, o final da autoestrada, a planta regasificadora e tantos outros elementos, pero sobre todo que os polígonos industriais voltan a encherse de empresas.
A Coruña é a cidade máis rica e cosmopolita de Galicia. A súa prosperidade débea en gran parte a contar cun dos portos máis importantes da península e actualmente a puxanza do sector do téxtil e a súa condición de capital da enerxía galega. A cidade europea onde o sol se pon máis tarde foi construída sobre unha pequena península na desembocadura do río Mero. Tradicionalmente, a vila estaba dividida en dúas partes. A cidade alta, que era o núcleo primitivo amurallado, e a peixería ou barrio extramuros. Os romanos chamaron a estas terras Brigantium. Os historiadores contan que ao final da vía de Hércules construíron un faro. A Torre de Hércules foi sempre un símbolo da cidade e sinalou aos navegantes a entrada ao porto. Existen moitas fábulas e lendas arredor da súa historia. Unha das máis coñecidas conta como o semideus Hércules fundara esta cidade. Hércules construíu a torre despois de cortar a cabeza do seu inimigo, Xerión, e soterrala neste lugar. No alto da torre colocou un maravilloso espello que descubría, a máis de 100 leguas, a presenza de naves inimigas. O que é certo é que este é o faro en pé máis antigo do mundo. Brigantium nacera, máis que como unha cidade, como un foco comercial. Durante moitos séculos, os alimentos, as novas e os viaxeiros chegaron por vía marítima, pero o mar tamén trouxo a guerra, as enfermidades e a piratería. A Praza de María Pita é unha homenaxe á heroína que defendeu a súa terra ante a invasión inglesa. A historia de A Coruña está marcada por numerosos asedios. Nas últimas décadas, a cidade experimentou unha transformación espectacular. Símbolo do seu esplendor é o Pazo de Congresos, rebautizado como o Pazo da Ópera. Tamén a Casa dos Peixes. Situada ao pé da Torre de Hércules, este acuarium finisterre amosa o ecosistema marino da zona galega. Ou a Casa do Home. O edificio, de 1.500 metros cadrados, é o primeiro museo interactivo do mundo que analiza o ser humano de xeito monográfico. Pero, sen dúbida, o que máis asombra da cidade é o seu paseo marítimo. O porto converteuse de seguida no eixo básico da actividade económica. Pero foi ese porto o que fixo da Coruña un importante núcleo militar. Tras o descubrimento do Novo Mundo, esta cidade xogou un papel moi importante. Da súa costa partiron expedicións destinadas a colonizar as Américas. Por iso se converteu a Coruña nunha das principais prazas españolas que comerciaban con Latinoamérica. Pero ademais, e anticipándose á historia, pasou a ser punto de saída para os galegos e outros españois que emigraban ao Novo Mundo. Hoxe é un dos portos máis importantes da Península Ibérica por ser punto de encontro de moitas liñas comerciais. Na actualidade está preto da saturación. Por iso está a construírse o porto exterior, que vai permitir que medre ao mesmo ritmo e asegurar así o seu futuro. Agora segue a ser o principal porto provedor de peixe a Castela. Esta relación fortaleceuse coa terminación da liña férrea A Coruña-Madrid. Aquí, na lonxa, descárgase a pesca cada madrugada para a súa posterior poxa. Caixas e caixas de todo tipo de peixe acabado de coller cambian de mans rapidamente nunha poxa na que só se entenden os expertos. 24 a 2,48. O normal é que repartan por toda España. Home, hai algún mercado en concreto que leva máis peixe que outro, Madrid, Barcelona, cada unha a súa especie, pero vamos, o peixe para toda España, prácticamente. Logo da poxa, o peixe chega en camións aos mercados como ao da Praza de Lugo. A pesca e a poxa están en mans dos homes, pero este mercado é das mulleres. Os sábados teño marisco, teño cigala e teño boa centola. E teño percebe sempre, percebe casi sempre o teño. Porque nos traen os chavales, entón yo lo collo e teño. O porto converteu a cidade herculina nunha grande exportadora de peixe, pero ademais en sede administrativa. Por iso, A Coruña sobresaiu moi cedo como destino das matrices de moitas empresas galegas. Este potencial financeiro reflíctese na importancia das súas entidades bancarias.
A conexión do sector enerxético coa banca sempre foi moi estreita. No caso de Galicia, a entidade que controlaba a principios do século XX gran parte da produción eléctrica galega era o Banco Pastor. Un claro exemplo desta relación obsérvase en Reganosa, sociedade que recibe, almacena e transforma gas natural na ría de Ferrol. Entre outros socios como a Xunta de Galicia, Unión Fenosa ou Endesa, atópanse Caixa Nova, Caixa Galicia e o Banco Pastor. En el accionariado de Reganosa se combina el interés público que aporta el gobierno gallego, la solidez de las instituciones financieras a través de Caixa Galicia, Caixa Nova y Banco Pastor, el dinamismo del empresariado gallego representado por el Grupo Tojeiro y la experiencia y conocimiento del sector energético aportado por Endesa, Unión Fenosa y Sonatrach. Esta é a planta de Mugardos, estratégicamente situada respecto ás rutas marítimas. Aquí recíbese un combustible denominado enerxía limpa, o gas natural licuado, procedente de Exipto, Noruega, Nixeria, Omán ou o Caribe. Despois almacénase nos depósitos do Peirao para a súa posterior regasificación. O gas chega aos clientes a través dun gasoducto de 130 kilómetros. En mi opinión, Galicia tiene una gran trayectoria energética. Sin embargo, en gas es una alternativa energética incipiente que no ha tenido la implantación suficiente en nuestra comunidad y, dada su importancia de cara a los próximos años como un combustible que va a jugar un papel muy importante, pues estoy seguro que ocuparemos el lugar que nos corresponde, ¿no? En este sentido, la planta, en el momento de su entrada en servicio, puede atender un 8% de la demanda gasista del total nacional. Esa conjunción de energía y comunicación le hace falta, lógicamente, complementarlo con suelo industrial para atraer las industrias, porque dinero, lógicamente, lo hay de sobra. Hay entidades financieras potentísimas, por supuesto la nuestra, Banco Pastor, Caixa Nova, que hacen que puedan haber los suficientes mimbres para hacer, lógicamente, un desarrollo industrial más potente aún todavía de lo que hubo nos últimos 25 años. A Coruña converteuse nunha metrópole que acolle as sedes de grandes imperios industriais, como é o caso de Inditex. Aquí, no centro da cidade, atópase a primeira tenda do empresario Amancio Ortega. Pero o seu imperio non só se chama Zara, tamén se chama Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka, Stradivarius, Oixo e Kids Class. Cotiza en bolsa e véndese en todo o mundo. Igual que está sendo Inditex, está sendo Fadesa, o Banco Pastor, ou a Caixa Galicia, que entonces o que estamos é convertindo a Coruña nunha pequena metrópoli donde se concentra un gran poder de decisión, que é moi importante porque ali o que hai é un perfil de habitante con altas rentas, con gran calidade de vida e desenvolvese unha cidade de servicios, insisto, de alta calidade. A concentración da elite destes negocios na Coruña ten o seu reflexo nunha cidade obrigada a satisfacer as necesidades dos seus cidadáns e o seu nivel de vida, con ofertas de ocio á altura desta puxanza económica. A hípica é boa mostra disto. A Coruña propúxose converter o sector audiovisual galego nun importante motor económico para o territorio. Entre as empresas dedicadas á sétima arte destaca o Grupo Continental, dedicado á produción de películas, series de televisión e publicidade. Os Luns ao Sol é un dos seus maiores éxitos. Lo único es la edad, que tiene límite. 35. Mar adentro. Mar adentro. Y en la ingravidez del fondo, donde se cumplen los sueños, se juntan dos voluntades para cumplir un deseo. Un beso. O Grupo Filmanova é un dos referentes no mundo do cine galego. Entre as súas obras destacan O lápis do carpinteiro e a gañadora dun Óscar Mar adentro. Ramón, por que morir? No sector da animación destaca Digra Films. É unha produtora que fai películas de animación en 3 dimensións. Co seu primeiro proxecto, O Bosque Animado, conseguiu 2 Goyas e 20 premios internacionais. O seu creador sempre conta que se aventurou ao coñecer o éxito doutros empresarios.
Han desaparecido todos mis hermanos. Sigue esas largas ramas sin hojas a través del bosque sin desviarte y encontrarás a los hombres. Pero eu tiño un exemplo clarísimo, que era Amancio Ortega, que fai 40 anos era dependiente e agora ten o grupo textil máis importante do mundo. Eu a cada cidade importante que iba, a New York, a Bruselas, a París, encontrábame que os edificios máis importantes en pleno centro eran de Zara, eran de Inditex. Se este home é capaz de montar co seu equipo todo este tinglao, o noso que é un chiringuito, como non o vamos a facer? Este é Perecho. Naceu en A Coruña, nos estudos de Digra. É un dos protagonistas da película de animación gañadora do Goya 2006 O soño dunha noite de San Xoán, que xa se vendeu en 65 países de todo o mundo. Tiña da produtora deuse vida a este pillabán, que ten o vicio de facer desaparecer as cousas que utilizan os humanos. Yo soy Perecho, un duende muy salado, que sempre está a tu lado. O feito de nos pregunta con moita frecuencia como é posible que Digra faga animación na Coruña e que tradición había en Galicia, na Coruña, con relación á animación. Nos, ese longo recorrido, cando eu fundo Digra fai 18 anos, se van incorporando no equipo de Digra unha serie de xente que algún deles leva xa 17 anos comigo, outros 15, 12 anos, etc. Esa xente, todos eles somos cómplices de que algún día soñábamos con esa posibilidad de facer animación. E o soño fíxose máis que realidade. A Coruña destaca polo seu importante sector audiovisual, pero aínda queda moito camiño por percorrer. Se alguén pensa que hai que instalarse no triunfalismo e que Galicia xa é unha potencia audiovisual e que non se entera de nada, non somos nada máis que un grao de area nesa longa playa que é o audiovisual a nivel mundial, no que o papel fundamental o xogan evidentemente as producións que se fan en Hollywood. Por consiguiente, partimos dunha situación infinitamente maior que a que tiñamos fai 10 anos, na que a única constancia que había era a constancia de que non existíamos, pero evidentemente nos queda toda unha longa tarefa vinculada á creación de infraestructuras. E no caso de todo este movimento audiovisual en Coruña, eu creo que foi tamén froito dun azar e que de repente establecense o que os técnicos chaman sinerxias, non? É dicir, enerxías que conflúen para favorecer algo. En Galicia, en xeral, había un potencial creativo arredor da imaxe moi forte. Ese filón creativo que se condensa na cidade ten representacións máis aló do cine e a televisión. A banda deseñada, orixe da animación, revive no Festival do Salón do Cómic de A Coruña. Este festival reúne cada ano os mellores debuxantes do mundo. Os creadores de Batman, Hulk ou as Bruxas Witch danse cita en Viñetas do Atlántico. O seu director, Miguel Anxo Prado, deu vida aos personaxes animados da serie de debuxos Men in Black. O balance despois de 9 anos é moi positivo. Temos unha afluencia no que son os recintos de exposicións durante a semana que dura de alrededor de 70.000, entre 70 e 75.000 persoas todos os anos, e o nivel, de negocio no que é a feira de libreiros e editores, debe ser satisfactorio cando todos os anos volven e solicitan con antelación os stands do ano seguinte, non? A Coruña aposta polas novas tecnoloxías. Ata a súa cabeceira máis representativa, La Voz de Galicia, con sede en Arteixo, recoñece a necesidade de formar parte da sociedade digital. A súa edición en internet é a primeira referencia de Galicia na rede, cunha media de 82.000 visitas diarias. No desenvolvemento das novas tecnoloxías, a empresa R está a xogar o papel fundamental en toda a comunidade autónoma. Como presidente de R y con el apoyo de esta compañía decidimos hacer esta prueba de desarrollo de esta sociedad de la información en una villa como es el Barco de Valdeorras, ¿no?
Y la prueba resultó todo un éxito, es decir, que hoy pues, más del 50% de los habitantes del Barco de Valdeorras son clientes de esta empresa. Y lo importante no es que sean clientes, lo importante es que tienen un medio que les permite acceder de forma pues, rápida y con mucha capacidad a todo tipo de información a nivel mundial. Estar en el Barco de Valdeorras en este sentido es exactamente lo mismo que estar en Madrid o estar en Londres. Algún día se lle fará unha xusticia ao traballo que está facendo R por dotar tecnolóxicamente, polo menos, de autopistas a Galicia para o que pode ser o desenvolvemento das novas tecnoloxías, non? Mais ao norte queda Ferrol, unha cidade singular dentro do modelo urbanístico galego. O tecido urbano, lóxico e matemático de rúas paralelas, ten máis parecido con exemplos de urbes francesas e escocesas que coas súas cidades veciñas. A ubicación xeográfica estratéxica de Ferrol, na cornixa peninsular, converteuna históricamente nun importante centro militar. En plena loita pola hexemonía marítima dos países europeos, construíronse os castelos de San Felipe e a Señora da Palma. Dúas das fortificacións que defenderon a entrada á ría durante séculos. Aínda seguen en pé e foron propostas como patrimonio da humanidade. Outro dos símbolos da cidade é a monumental Porta do Dique, tradicional entrada aos arsenais que recibía os traballadores e que se alzaba ante a poboación. O seu gran reloxo marcou durante moito tempo o ritmo de traballo e tamén a vida da cidade arsenal. Ferrol nació como ciudad para servir al Estado. Se empezó a construir en tiempos de Carlos, bueno, la mayor parte empezó con Fernando VI. Carlos III fue, digamos, el que donde en su mandato, en su reinado se avanzó en la construcción de los arsenales, se hizo para servir a la Armada. Después, con la construcción naval, tenía dos grandes actividades los dos grandes motores de la economía ferrolana eran las Fuerzas Armadas y el sector naval. A cidade de Ferrol quedou atrapada pola reconversión industrial que sufriu en todo o mundo a construción naval e o concepto tradicional de Forzas Armadas. A historia recente de Ferrol está vinculada á evolución dos estaleiros e dos seus traballadores. Nos mellores anos da construción naval, 18.000 persoas dependían dos dous estaleiros, o civil Astano e o militar Bazán. José Santamaría é un deles. Máis de 40 anos da súa vida están unidos aos estaleiros de Ferrol. Me llamo Santamaría, empecé en Bazán, en Empresa Nacional Bazán, en el año 62 como aprendiz. Y a partir del 71 mi vida laboral fue toda prácticamente en la zona del astillero de Fene. Me prejubilé en este año 2005. Santamaría coñece moi ben as instalacións do porto, o auxe e tamén o declive dos estaleiros. En la mesa, donde se empieza a reconstruir un sistema de bloques de grandes dimensiones para luego el ensamblaje. Llegamos a la zona de gradas. Esto digamos que es el remate final del barco antes de llevarlo al muelle. Santamaría lembra con morriña os anos dourados da súa cidade, cando medraba o ritmo da construción de barcos. El auge, digamos, de la construcción naval aquí en el Ferrol, de alguna manera empezó en los años 65 a los años 75. Es decir, hay un periodo de una década ahí donde los dos astilleros, sea Bazán o sea astillero Fene Astano, pues uno se dedicaba a la construcción militar y otro se dedicaba de alguna manera a la construcción civil que hacía grandes petroleros. En ese periodo de tiempo, una media de trabajadores de 18.000 para los dos astilleros, lo que significa que estábamos en un periodo importante porque la familia, lo que era Ferrol, eran 18.000 familias que vivían de Astano y Bazán. Y eso es importante hasta el año 75, donde ya viene o se inicia un declive de la construcción naval por el tema del canal de Suez y por el tema de recortar petroleros.
Los años más difíciles para nuestra localidad, digamos Ferrol, fueron a partir del 84. Pasamos 2 años terribles, 2 años donde hicimos 5 huelgas generales, digamos 5 huelgas generales en Galicia, donde paramos a toda la población gallega. Na actualidade, o personal dos 2 estaleiros quedou en 2.360 traballadores. Atrás quedan as épocas nas que destes diques saían buques como o Juan Sebastián Elcano, o portaavións Príncipe de Asturias ou a fragata Extremadura. Agora construen fragatas para a Armada norueguesa e tamén para España. Creo que es la 4ª fragata 310 de los noruegos y nosotros ya llevamos construidos en este momento de los F-100 prácticamente para nuestra marina, los hicimos aquí en estas 2 gradas, como ves. Navantia Ferrol hoy está capacitada para hacer eso y ir al mercado y optar por cualquier último modelo en tema militar, último sistema. Os traballadores dos estaleiros de Ferrol miran ao futuro con incerteza. A bisbarra depende de novos contratos e dunha política industrial alternativa. Esto va en decadencia y es, de alguna manera, negativo para la comarca de Ferrol, porque estamos hablando de no hay diversificación, lo que significa que esa diversificación, si no se da, los puestos de trabajo van desapareciendo y lo único que le queda a la juventud pues es emigrar. Os motores económicos de Ferrol sempre foron a construción naval e as Forzas Armadas que hoxe están profesionalizadas. Por esta razón, non existe unha tradición empresarial. La gente era de mi padre que pensaba decir, no, aquí a ver si nuestros hijos, bueno, pues cogen una plaza en la Marina, en Bazán y tal, ¿no? Es decir, colocarse en ese tipo de puestos que era, digamos, el objetivo prioritario. Cuando decías alguien decía, no, a mí me gusta pues la actividad empresarial o tal, decía, tú estás loco. Poco más o menos, porque efectivamente no dejabas de ser una especie de un poco de bicho raro, ¿no? que tal. Entonces hay poco tejido empresarial. En Ferrol e as Bisbarras do Norte hai actualmente rexistradas máis de 14.500 persoas en busca dun emprego. Pero en Ferrol, no tema do paro, chove sobre mollado. Hoxe o desemprego é o principal motivo de preocupación dos ferroláns. Ademais, hai unha gran cantidade de traballadores prexubilados e moitos deles nin sequera acadan os 55 anos. Non obstante, Ferrol ve a luz ao final do túnel coa mirada posta na nova planta de gas e na explotación do seu porto exterior, o que significa a aparición de novos tráficos estratégicos de maior valor engadido que integren definitivamente Ferrol nas chamadas autoestradas do mar. Unha grande aposta que vai cobrar aínda máis valor unido ao porto da Coruña. Gas licuado se regasifica en esta zona del norte y tendremos gas. Tenemos energía hidráulica y térmica, por lo tanto, estos son complementos que con los anteriores de comunicaciones y energía, pues la atracción de industria será lógicamente una de las bases que configura el futuro. Pues yo creo que la salida está en primero terminar las infraestructuras, de poner una infraestructura que nos haga entrar en ser competitivos. Estamos estratégicamente, como te apuntaba antes, en una situación a 40 millas escasas del corredor del corredor marítimo de Finisterra, donde se separan los tráficos de Estados Unidos y de Europa, con lo cual el puerto está de una manera estratégica, está situado estratégicamente en un punto clave. Área de Coruña a Ferrol, incluso podemos decir Carballo, Coruña e Ferrol, sin dúbida alguna será unha área metropolitana forte, consistente. Todos os especialistas salientan que o tamaño desas áreas son un elemento, o alicerce básico para un futuro. Pero ese tamaño desas áreas metropolitanas necesita a construción e a combinación de políticas territoriales, urbanísticas. O sector terciario comeza a despegar por fin neste territorio. Unha mostra é a consolidación do seu recinto feiral como motor dinamizador de Ferrol. Máis que da cidade de Ferrol, eu creo que é un espacio dinamizador da comarca. Esperemos que en breve sexa dunha comarca moi amplia, o que estamos denominando agora de Eume e Ortegal,
para que collamos un mapa importante que é toda o noroeste da península, coller desde Ribadeo hasta a Coruña, pasando por as Pontes, coller toda esa radiación, pero evidentemente non nos vamos conformar con eso, sino que queremos traer a este punto a todas aquelas empresas que de alguna forma teñan incidencia coa cidade. Vamos ter, se Dios quere, en breve funcionando o Porto Exterior. Creemos que pode ser tamén un punto de apoio dese porto, pode ser a feira, porque a mellor en calquer momento podemos celebrar unha feira importante dedicada a temas portuarios. Outro filón de prosperidade para Bisbarra atópase no Centro de Innovación e Investigación Superior de Galicia, promovido pola Xunta e ubicado na Malata. A misión deste centro é difundir o deseño industrial e a cultura tecnolóxica dunha zona especialmente afectada pola reconversión industrial, a que na súa última fase chegará o tren de alta velocidade.